Ahí tenéis. Moi boas a todos, aquí estamos, un partido máis. Aquí o micro Ferromero ao meu lado, o crack Anso Tato, que ven de facer un auténtico espectáculo no seu partido diante do Depor, Estou explotado, macho. Estaba comendo un bocata, nin podo descansar. Mira, primeiro que vou dicir, isto é un Twitter Compos, Twitter Celta. Manu César suplente. Esas son as consecuencias Lamentable, do debut. Esas son as lamentable. consecuencias do debut. Manu César suplente. Ademais, imos ter algún problema de cores, porque van prácticamente iguais. Sí, e de números, pero eso xa pasou no primeiro tempo que na planilla non se corresponden os dorsais, aplauden os dous equipos. O caso non levar un golpe que sale baches ti. Coa porta da cantina, no, de verdade, a ver, dende aquí, Manulanxo Cortizo. A porta parece a do imaginario, unha pequena, o sea, para un tipo de 1,90 m non pode ser, entrei aí cos ollos casi pechados. A que non lambeches no campo, lambechela na cantina. Levo un pote na cabeza. Sabes o que hai que facer? Non ir á cantina. O carallo. O carallo. Acuarios e lomo queixo para Mira que planta Antón Vieites. No, Espectáculo. É unha locura, moito gime, moito. Eso sí, despois ten as botas torcidas, non? Pero bueno, polo demais todo ben, Ten as pernas pelexadas, pero claro, neste tipo de torneos, ainda que teñas as pernas pelexadas, se estás ben físicamente xa eres mellor que o 80% dos xogadores. Bueno, polo que vin, o Compos empatou o primeiro partido diante do Lugo, non? A ceros. Espectacular partido. Nun partido que non pasará aos anais dos libros de historia. Creo que houve unha ocasión en todo o partido, foi de Andrés do Lugo, pero o Twitter Compos deixou bastante que desexar. É verdade que creo que fixo a mítica estrategia de deixar os vos no banco para despois nos últimos 10 minutos sorprender, pero non sorprendeu demasiado. E despois o Celta que gañou é o favorito, non? Din do torneo, gañoulle o Título Ourense 1-0 a final do ano pasado. Efectivamente, a ver, Twitter Celta van como avións, a verdade. O sea, notase que non hai ningunha barriga, notase que son xente que xogou o fútbol toda a vida, e que moven ben o balón, e están moi ben físicamente, entón, evidentemente, o rival a bater. Iso sí, xogan coa presión, como ti dis, de que son campións. Entón, se se sopran un chisquiño, aí é onde se lles pode meter moito ollo con algúns que visten de granate aí, que xa fixeron o seu partido. Moito ollo con eles, non sei se os coñeces. Sí, sóame. O que pasa que nese partido creo que é máis de mérito de Twitter D porque é mérito de Twitter Ponte, pero bueno, presentamos candidatura, eu agardaba que non íamos marcar ningún só gol, marcamos dous, gañamos un partido, dou cun canto nos dentes e a partir de aquí a gozar, que está sendo unha xornada espectacular. Pois vai comezar o partido e aquí xa temos a primeira na fronte. Saco o número 17, pásame a alineación, non está o número 17. No, pasou unos antes, pasou unos punto. antes. Hai que fiarse. Oi, casi Ollo, de porta a porta, l'arsenismo, casi la lías. Aí que falaron antes moi ben do porteiro del arsenismo, unha das pezas chaves, según esta convocatoria, unha das estrelas do torneo, el arsenismo. Home, sen dúbida, sen dúbida. Como tuiteiro non sei, pero como porteiro a verdad que bastante ben. Pois aí está o primeiro saque de porta para o Celta. No primeiro medio minuto de partido, Celta 0, Compos 0, ou máis ben Compos 0, Celta 0. Así pon no marcador, así que imos a seguir as indicacións da organización. Aí saindo, co balón controlado o Celta, controlando do medio campo, cruzando a divisoria, o pase en profundidade, non hai fora de xogo, ollo co 29, ten que sair o porteiro. E aí o primeiro aviso do Celta aínda no primeiro minuto do xogo. Mira, voulle dar un consello á organización, é mellor que non valga o fora de xogo, porque os colexiados non pitan un, o sea, non pitan un, aquí fiarte de que marcas ben a liña e levantas o brazo non vale de nada, non pitan un. Aínda así penso que Sergio, que era o 29, penso que entraba en posición correcta dende atrás, boca, pode ser, pero aí atacando o Celta que quere pois levar a iniciativa nestes primeiros minutos. Diante de Twitter Ourense marcaron nos primeiros minutos e aí prácticamente rematou o partido. Despois tiveron ocasións, pero queren empezar sempre co balón controlado. Aí o Celta quere darse a reviravolta. Mira Antón, aí penso que deu incluso un pouco sin querer. Ollo que pode liar aí, chega Eros. A xogada estrela de Eros, escacha balóns como se xogase na Sarriana, unha animalada, tío. E a ver, o que dicía, ollo co Compos aí atacando, moi ben a defensa do Celta e mira a primeira bronca tremenda aí do adestrador, que tremendo, que ben o fixo o dorsal número 8, que non o teño aquí tampouco, así que ti coñécelos, o 8 do Celta ou era o 6, Alan. Aí controlando o número 22, Dieguez. Teñen os nomes detrás. Dieguez para Varo, sí, pero calquera vez, dende aquí, dende a tribuna do Anso Cortizo. Controla o Celta, balón aberto en banda. Aparece aí, co pelo tinguido, parece o mella do Celta, aí co pelo. Lionel,
Lionel, Aura. tremendo. No, Lionel, sí, sí. pero escrito L-A-I-O-N-E-L. Lionel, co 17. E con ese aura, con ese pelo tinguido, non sei se foi onte a perruquería, pero para este torneo que estamos a vivir. Xa o levaba así o ano pasado, non lle caeu o pelo, así que polo de agora ven, que aproveite mentras poida telo. Bueno, mentras non caia, non hai fallo. Que yo digan a David Mella. Aí vai Insua xogando na banda, recupera o Compos. Aí o pisotón tremendo, queda mancado Diño, pero non indica nada o colexiado. Así que segue o balón en xogo e perde o balón o Compos, será banda para o Celta. Estou vendo o torneo do ano pasado que Diño e Dubichan, os extremos do Celta, son os que se manteñen, e a verdade é que o ano pasado foron desas armas vitais, non, sobre todo o espazo. E ia dicir antes, por pechar o comentario de antes, que partidos de 20 minutos a xente pode pensar que é pouco tempo, pero cando estás sobre o céspede, de verdade que tiran as pernas. Chega ben, non? E sobre todo xogas coa ansiedade tamén, ollo. Aí está o balón de novo para o Celta, Vaselina, o Longueiro. Petou no Longueiro ou petou fora? Que foi eso? Na cruceta de fora, espectacular. Aí a Vaselina por riba do porteiro do Compos. Penso que foi a xogada do dorsal 29 outra vez, de Sergio. Fiándose todo o tempo o Compos de tirar a liña alta e Cristian que non a subían fora de xogo. Entón, aquí non hai linieres e é moito risco tirar a liña. Hai que pedirlle ao adestrador do Compos que esa táctica non vai funcionar durante o partido, así que está a tempo de corrixila. Controla de novo o Celta, de momento Dono, o señor do partido, aí protexendo o balón. Escacha aí Diño de novo coa portería. Hai que ter cuidado con esas porterías, Sí, hai que ter cuidado, está o balado moi preto e aquí ningún é profesional, risco de infarto, bueno, calma, cabeza, que ningún está moi ben físicamente. Da ansiedade, veste no minuto 15 0-0 e ao final é un pouco tempo. Nós creo que tivemos, por exemplo, oportunidades para marcar antes, pero veste 0-0 no 15 e claro, se non marcas pronto como marcou o Celta, empezas a xogar un pouco cos minutos. Eso sí, despois do 15 ou 20, 2 goles. De momento, colíderes. Poderon caer 5, sinceramente. O Twitter de porque o faga mirar, porque miña... Fracaso outra vez, parece, non? A ver, non se pode dicir nada, ainda queda torneo, pero de momento a primeira na fronte do Depor, que o ano pasado xa levou un patacazo. E iso que comezou gañando o ano pasado no debutan de Twitter de Ourense, que finalmente foi semifinalista do torneo bueno, moi ben. Ollo a Cabo. Aí vai Cabo, a calidade de Melí de Cabo, quería deixar, pedía falta, e di o colexiado que non. Xa no debut, xa lle pasou, non lle pitaron unha, sin embargo, esa sí que a vai pitar. E pitou unha. No, tampouco, pitou. Sí, pois pita. É que o chifro ese non se escoita. Non se escoita. Sabe, os míticos chifros de que ten a pelotiña dentro, debe estar mal axustada que non se escoita. Hai que microfonar o pito aí. ¿Tienes pito? Ataca o Celta por medio de Dieguez, quería buscar outra vez a Sergio. De momento nestes primeiros minutos, balón so 29. Sí, efectivamente. É unha boa análise. Sí. De momento está sendo así. E ataca de novo o Celta. Aí o Compos quiso, aparecer por medio de Dani Cabo. Na única acción de perigo, certo perigo, hai que dicilo, pouco perigo. E xoga de novo o Celta. Tato non pode falar agora mesmo. Lomo queixo. Lomo queixo, que rico. Está frío xa, joder. E ataca de novo o Celta por medio do dorsal número 8, que é o único que non temos na plantilla. Así que imos dicir o 8 do Celta. Ollo, E punto. Aura, Dieguez, pon o balón. Aí aparece de novo a zaga do Compos. Aí o control de Sergio, non foi bo, e será de novo balón para o Celta. E volvimos ver outro despexe de Eros, que claro, ti lle das calquera balón e Eros despexa, así. Eu querería ver algún torneo destes unha parede de centrais Eros Tato. A ver quen entra aí. Está o balón máis tempo no aire que no chan, xa te digo. A ver quen entra por aí. Mira, o míster de Twitter Pontevedra, nos poucos adestramentos que tivo ese equipo, estaba seguido. Ai, pero adestrarse. Sí. 3-4 días, pero adestramos. No, hai que sair, ven o pivote a recibir e saímos con 3, non sei que. Chega o torneo, primeiro balón, ¡bum! Quen é o adestrador do Pontevedra? Hugo, saúdos para Hugo. Non sei se quere sair do anonimato, pero chámase. Pois agora saiu. Hugo, así que saúdos para él. E aí balón para o meta do Compos. Según teño por aí, Nusce. Manu César. Manu César que... Aí vai Cabo, que calidade de Cabo. Cabo pode abrir, aparece o 19 do Compos, pode ingresar na área o 19, quere poñer o centro, moi ben Dieguez, aí na defensa e quere sair incluso co balón controlado. O balón para o Celta, quere montar a contra. O dorsal número 99, como ti. Sí, efectivamente. Ollo que roubo de Antón, pero xa perdeu. Antón aí... Está físicamente Antón, espectáculo, Está ben, pero non botou crema e pode queimarse. Bueno, non pasa nada. Despois Antón que irá
perde as finais, se chega o Compos. Terá que ir ao ver o boquete despois. Ollo con Sergio, gol, gol, gol do Celta, balón so 29 e o 29 Sergio cruza balón, nada que facer Nusce, na portería do Compos adiantas o Celta. No minuto 7 e medio, Celta 1, Compos 0. Demostrando que ten as ideas máis claras o Celta por convicción, non foi unha xogada super elaborada, pero ao final, pois cando estás aí en 3/4, por empuxe, por empurre, vale todo, pois chega Sergio, que xa tivera antes 2 oportunidades e acaba marcando o primeiro, segue sendo moi favorito nesta segunda edición da Galicia Twitter Cup, Twitter Celta. Pois aí está Sergio, que perdeu as 2 primeiras, a terceira para dentro. E o Celta, como dicía Tato, pois sendo un dos favoritos, ademais cun camisetón espectacular, de outras épocas, sí. No, Citroën era, non? Sí, de Citroën, aí está Umbro Citroën con esa Sí. medio cruz no ombreiro, espectacular. Camisola tamén a do Pontevedra gustou moito e a do Ourense moitísimo tamén. A do Depor menos, A do Depor parece un pixama sen escudo, pero bueno, a ver, cada un, tamén os clubes ás veces poñense un pouco tontos, Eu lembro que ano pasado o Racing, por exemplo, non lle deixaran poñer o escudo oficial, bueno, eu que sei. Cada equipo que mire polo seu, evidentemente. Ollo a esta. Aí vai Antón, que quere lotar Antón pode levala, pedía penalti Antón, ¡Piscinas! Pedía penalti Antón e non houbo absolutamente nada de nada. E ataca de novo o Celta, ollo que está o Compos con Antón que reprega a súa maneira, con calma. Está o balón por alá, aí está Diño pode poñer o centro para Sergio, chega a defensa do Compos, ben. Se repregue de Antón Frouxiño, Bueno, chegou. Sí, agora, está chegando agora. Que leva o balón na banda. É que este Manuel Anxo Cortizo, a ver, vimos xogar en Urdilde, que era un campo pequeniño. Este é longo como días en pan, entón... Estaba eu para botar unha carreira por aí, sí ou sí. Ataca de novo o cadro celeste, aí está o centro, el chuto Longueiro. O centro, el chuto Longueiro, segue o perigo para Celta. Controla. Aí, o dorsal número 20 de Duichan, Dieguez pon o centro. E chegaba... Aí, Insua ou Insúa? Insua. Non sabemos, non? Valen ambas. Valen ambas, perfecto. De que ti me metes en No, claro, que eu non sei, ti tampouco. Gustoume moito no partido de debut que fixemos ese Compos Lugo, o mellor do Compos sen dúbida foi Permui, o porteiro. Nesta, balón acaba no Longueiro, pero certas dúbidas, ¿no? É verdad que non espera que ese centro vaya a portería, pero cuidado, ataca máis o Celta. Aí está de novo atacando o Celta, que calidade, outra vez para Sergio, devolve a parede, era con Arturo, o dorsal número 20, que calidade ten o Celta aí en ataque. E recupera Arturo, de novo Arturo, quería meterse dentro da área, e recupera de novo, Compos perde de novo, balón para o 20, deixa sair e será a banda para o Celta, non deixou sair, non saiu. Que pide Arturo? Que pide? Pedía saque de banda. Pois non indicou o colexiado. E ataca de novo Compos. Ollo que pode ser boa contra. O balón a banda. Vai chegar aí sen problema. Oito do Celta. Que ademais fai un caneo. E recupera de novo o balón. O cadro que dirixe. Beso por aquí. Pablo Dino Vita e Mejuto. A dupla aí. Algo pasa coa curma de Mejuto. Pasa que non me explicaron aínda. Pero levan 2 torneos seguidos que algo pasaba coa curma de Mejuto. Aí está, intento dende el 11 do Celta, pérdese por línea de fondo. E será, casi reventan aí o bocadillo. Eso non, non se soga co bocadillo de Tato, por favor, Pa un anaco que me queda de lomo queixo, por favor. Co bocadillo de Tato non. E hai dicir que egoístamente a Twitter Pontevedra igual lle beneficia máis que empate o Compos, non? Digo eu, por pensar, Por pensar, valo celebrar, entón se marca o Compos cántalo ti, Se marca Antón Vieites quito a camisola. Bueno, claro. Saltas o campo. Home, bueno, tampouco, que estou canso. Está Alonso o campo. Aí veñen os trocos do Celta. Temos por aquí ao lado a organización. Parabéns tamén para a organización por organizar este perfecto torneo. A ver, di unhas palabras aquí. Bueno, pois importante que a xente disfrute, que a clave do torneo, nada, agradecer tanto a xente que está detrás, comentaristas, xogadores, capitáns, e o realizador tamén que está facendo un currazo de 10, e bueno, ao final é o bonito xuntar a comunidade de Twitter por unha causa solidaria e pasar un bo día aquí en Lalín. Fermosas palabras que ademais denos un descanso, Tato? Sí, Cristian o colexiado é do Celta, É do Celta. Pítalle todas, tío. Pítalle todas, por favor. Iso era falta, Non a vin. Se o realizador di que era falta, eu asumo. Pois era... Como era o teu nome? Xavi, tamén un saúdo para Xavi. O traballo, Hombre. Podemos ler os comentarios de... Sí, lee, claro, hombre. Antes de que se tire esta falta,
que vai acabar en gol, por certo. Ti crees? Sí, eu creo que sí. Está aí o dorsal número 10, Eu digo Insua. que apara Permuy. Permuy ten planta tamén, de porteiro. Ten planta aí de porteiro, veremos en que desemboca esta falta. Pro do Celta pode ser o 2-0. Aí vai Insua, pon o balón Insua por riba da trave da portería de Permuy. A ver, os comentarios danos a xente aí. Mira, Dani Bergantiños di honra Anxo, hola Bizum, non sei que lle pasou, que era un Bizum por aí. Sabedes como quedou o de Ourense no primeiro? Perdeu 1-0 contra o Celta. Que mau, a ver que fan agora, dixo Enzo Otero, estamos 33 persoas agora mesmo. Como 33? Non está mal. 33. 33. Dixeches 33. Magic. Soga o Compos. Aí está o dorsal número 4, volve a recuperar. Aí o Celta, balón para o seu porteiro, para o larsenismo, que está tendo pouco traballo de momento neste partido, que transcurre polo minuto 13, 0-1, gaña o Celta con gol de Sergio. De novo balón para o cadro vigués. Aí está o dorsal número 8, pisando o balón. Sogando aí na banda para Dieguez, avanzando Dieguez o lateral, e cas súas gafas Dieguez buscando aí a paralela, e ollo que fíase, pode chegar ao Celta. Aí, moi ben Permuy, segue o perigo para o cadro celeste. O balón atrás, o disparo, gol. Gol do Celta, chega o segundo gol de Jorge Fiousa, defensa do Compos. Aí tampouco estivo demasiado áxil Permuy, deixou un segundo balón, e aí marca o segundo o Celta Tato. Pois sí, a ver, fai moito dano ás costas, evidentemente, son defensas que os que lles custa o balón o espazo, e iso o Celta pois ten 3 balas arriba e aparte ten calidade tamén en segunda liña para marcar. Deteivo ben a primeira Permuy, pero despois custoulle. Entrou o MVP do torneo do ano pasado, alo menos para min, que é Pablo Sexo, que sacou esa camisola despois do torneo das bases e a OTAN e non sei que máis, pero honor, moitísimo honor para Pablo Sexo. Pois aí está, xa está aí no campo. O Compos que ten que reaccionar, quedanlle 5 minutos. Esa me comentaba a min, Antón, ímolo ter difícil antes do partido. Sí. Están tendo difícil. A ver, poden botar culpa a Fran Cañotas, que o anunciaron, está en Miami, constame. Carai, non está mal logo. Os xogadores como Dani Cabo, que estivo no Cire Melide, que ten unha bagaxe, non? Pois un poquinho máis no torneo, ollo. Aí está o Compos, que paradón del arsenismo, que manopla. Aí a ocasión do Compos Tato pudo meterse no partido. Sí, o Maldo contra comentarista. E vai Manu César a poñer un centro, nunca pensei que diría esas dúas palabras na mesma frase. Pois aí vai, Manu César, no recuncho dereito do ataque do Compos. Non foi bo servizo buscando o primeiro pau, e aí quere sair a contra o Celta, pero aí o paradón tamén del arsenismo espectacular, Sí, no, o Celta ten un auténtico equipazo. Mira o balance agora, é un 2-2, 3-2, 4-2 con Pablo, sexa físicamente está moi por riba do resto de equipos. Aí comentaba Tato as baixas do Celta, tamén as baixas do Depor, De momento aínda non apareceron por aquí. Está preparada aí a camisola de Champi Muros. Eu xogo, vou para o campo rapidamente, Sí, Champi Muros, de feito, ano pasado foi un dos mellores xogadores de Twitter Depor, e a ver se este ano pode vir. Está aí co curro e tal, co restaurante que abriu e tal, pero bueno, a ver se malo sea que non se poda pasar aí polo derbi. Champi, se estás escoitando isto, veña. Para Lalín, para Manuel Alonso Cortizo, o Depor necesítate. A ver, eu non é por nada, Aí agora o paradón de Permuy, Agora o paradón de Permuy que non quere ser menos que el arsenismo. Non é por nada, pero visto o nivel do Depor e visto o nivel que está demostrando o Celta, está desatempo organizadores de trocar o noso derbi e polo menos facer un par de fichaxes que cheguen ás 5. Non hai problema, que o árbitro vai ser barberismo e do Depor. Bueno, a ver, hai... Penalti para el Madrid, claro que sí. A ver que se pode facer. A que hora é ese o noso derbi? É a 2 menos cuarto, hora de xantar, a ver que tal, pero bueno, temos aí... Esperemos poder gañar, pero bueno, está difícil a cousa, verdade, non imos a mentir. De momento Celta que gaña 2-0 este partido, antes gañou un 1-0. Parece isto a selección española, de momento sen recibir gol. Bueno, recibiu un de Bélxica, perdido nos primeiros partidos. Sí, igualiños. Igualiños, máis ou menos. Unai Simón tenía por ali tamén, bueno. Diño e Dubichan son como Nico Lamín na Eurocopa, a verdade que sí. Quizáis o símil non quedou moi alá, pero aí está o Celta de momento amosando que é o favorito do torneo, controlando o novo balón, busca o terceiro, o balón aberto ten que aparecer Permuy, porque quería chegar aí ao dorsal número 23 Germán. Permuy poñendo o balón, mata un compañeiro,
A segunda acción que favorece de novo o Compos, pero recupera de novo o Celta. Estamos entrando nos últimos minutos de partido. Sí, pero mira, conta agora, conta 1, 2, 3, 4, 5, 6 xogadores do Compos case no campo do Celta e o Celta metido no campo do Compos, así como van sair. É difícil. Tivo esa ocasión para meterse no partido, pero o porteiro salvouna. De momento o Celta gañando cómodamente o partido. Xoga Valverde, aí recibe un pisazo, non pita nada o árbitro, pode ser bo para o Compos, aí vai a contra do dorsal número 4. Aí vai Pablo, sei que é verdade, o 14 ingresa na área 14, fai o caneo, liouse, proba o disparo, peta, aí vai o 4 de novo, disparo do 4 fora. O disparo do 4 fora. Aí tivo outro Compos que está tendo ocasións. Sí, a ver, chega, falta un chisquiño de claridade, aí quixo recortar, facer un pouco de nolito, non? Meterse para dentro e rematar, pero, bueno, está chegando polo menos para darlle un pouco de previo ao partido, porque senón o Celta cun 2-0, se o Compos non atacase, non xerase un chisquiño de perigo, isto estaba xa finiquitado. Aí vai Unsúa, que regate tremendo, xoga para o dorsal número 16 con Anso, teu tocayo. E que fixo Eros? Escachouna. Efectivamente. Escachouna, cada un ten que facer a súa especialidade. Escachouna e aí salvou o perigo. Non hai un trofeo para o maior escachador do torneo. Hai que preguntarlle aí a organización, seguramente. E que podemos dar de trofeo para un escachador? Que podemos dar? Porque hai unha bota para o goleador, un balón para o MVP, para o escachador que lle damos. Hai que inventar algo aí. Uns callos. Os callos, pois non está mal. Pois eu sería escachador tranquilamente. Antes que Pichichi. Sí, seguro. Trofeo para que o quero, non? Exactamente. Imos entrar no derradeiro minuto de partido. Compos 0, Celta 2. Nesta segunda edición do Galiza Twitter Cup. Aquí no Manuel Anso Cortizo. Aí, tremenda loita. 3-4 xogadores. E para quen a falta? Porque aquí deronse todos. Hai seguro, di por aí. Hai seguro. Na broma, si hai. Pitou, mira, falta para o Celta. Aí podía ser de todo, pitou. Falta para o Celta. Aí ti dicías que o árbitro ten por debaixo o escudo do Celta. Este Cristian naceu en Mos como mínimo. Como mínimo. Medio minuto. Aí está o 14. Xogando para o 18 do Celta. Para Santi, xogando de novo o cadro vigués, recupera o Compos, quere montar a última xogada do partido. Aí escacha tamén o balón, peta no xogador do Celta, será a banda para o Compos. Na que vai ser seguramente a última, pero non sei se teremos engadido. Ti que dis? Nin de coña. Nada. A última é a derradeira, é así. Pois vai con esta o Compos. Aí, moi ben a defensa do Celta, quere levar o balón e vai pitar o árbitro. Se que sona ese silbato, vai ter a última o Celta. Chega aí a defensa do Compos e final. Final do partido. Compos 0, Celta 2. Tato, unha pequena valoración aí do partido, veña. Twitter Celta vai gañar esta segunda edición da Galiza Twitter Cup. O Compos... Pero se está Pontevedra aí. Bueno, pero mellor ir ao Baixini. Ese é o noso lema. Hashtag... Hai que facer final.